Vou presentar esta mesa, entón, bueno, pecha xa a sesión e a verdade que eu creo que lle damos un repaso bastante completo ás posibilidades da contratación pública estratégica e vamos a abordar dúas cousas que ademais moitas veces van unidas, que a cuestión ambiental e a cuestión da innovación. Son desas cousas que, desas retailas de cousas que a veces aparecen nas normas despois todas duns puntos suspensivos ao final e aparecen aí a innovación e aí o medio ambiente. Entonces, en concreto, as dúas últimas intervencións están a cargo, a primeira delas, a cargo de Marcos Almeida Cerreda. Marcos Almeida é profesor desta facultade, profesor tamén de Dereito Administrativo. Como vedes, somos unha cofradía que actuamos así a través das universidades, pero con lazos estreitos. E Marcos é un profesor que, bueno, se ten dedicado a múltiples cuestións, a cuestións da administración local, a cuestións de transparencia, pero que tamén ten traballado en temas de contratación pública e, sobre todo, é unha persona que, cando lle formulas un reto, non se resiste, e entón, cando lle pedín si se podía encargar desta parte, me dixo que sí, e estou segura de que o vai facer a plena satisfacción de todos os que estamos aquí. E, en segundo lugar, temos a José Pernas, que é o noso embaixador do Dereito Administrativo agora nunha administración local. Ele é tamén profesor titular de Dereito Administrativo, neste caso da Universidade da Coruña, pero está nestes momentos nunha situación de servizos especiais, non? Porque decidiu dar o salto desde a Universidade da Coruña ao Concello da Coruña e está de xefe do Servizo de Medio Ambiente para aplicar toda a súa sapiencia a unha administración pública non pequena, a un concello como da Coruña. E no seu caso, a intervención que vai facer é da contratación pública verde e combina, eu creo que os seus dous amores, porque José Pernas é unha persona que é un dos especialistas principais en dereito ambiental da península. Eu a coñecino precisamente na súa tesina hai moitos anos, e ao mesmo tempo unha persona experta en temas de contratación pública. Entón, eu creo que é un tema no que une esas dúas liñas de investigación que son unha constante na súa trayectoria académica. E agora, ademais, combinado con que ten responsabilidades nesas cuestións. Entón, sin máis, deixolles a eles o tempo, teñen entre 20 e 25 minutos para despois ter un tempo para debate. Xa sei que non me van facer caso, entón, por eso son un pouco puto. Bueno, ante todo, moitas grazas a Alba por a invitación. Evidentemente, amiga, compañeira dende hai moitos anos, a primeira profesora que coñecín aquí ao chegar a casa. E a súa presentación é significativa. Ela di que me propuxo un reto e outro xeito de decir que eu non tiña nin idea de que estaba a falar ata que me puxen a estudiar en concreto estas cuestións. Ben é certo que en materia de contratos levo anos traballando dende a miña tesis doutoral, pero xusto a cuestión de confluencia de contratación e innovación tecnolóxica sí que era un punto particular que non tiña tratado e que agradezo a oportunidade de poder estudiarlo, porque é unha cuestión realmente importante e de futuro para o estímulo do crecemento económico da Unión Europea e do noso país. Esencialmente, que pretendo tratar? Bueno, primeiro farei unha primeira aproximación. Supoño que esta mañá, seguramente, nas intervencións xerais xa se terá falado da importancia que ten a contratación pública. Eu vou na centrar solo nas consecuencias de alterar mínimamente a porcentaxe de cartos que se destina á innovación e contratación. Logo faremos un repaso moi breve polo marco xurídico, que é moito máis estructurado do que se pode pensar a primeira vista. Tamén unha pequena delimitación conceptual e despois a parte máis heterodoxa, que é a proposta taxonómica, unha clasificación dos sistemas de contratación para a innovación. Tradicionalmente, xa veredes, nas guías, nos manuais, etc., establecense dous tipos posibles de compra pública innovadora. Na miña opinión non son dous, senón 4 as posibilidades que podemos empregar.
Por último, que o que quizáis Alba teña máis en mente ao facer as xornadas son indicacións concretas, que se pode facer, que se debe facer. Aquí voume escostar un pouco do que era a pretensión de Alba. Ela falaba máis de establecer cláusulas posibles nos pliegos de contratación, pero ao estudiar o tema veredes como nesta materia en concreto de contratación e innovación non son tan importantes os pliegos de contratación o que se establece na contratación como a preparación das condicións previas para a contratación, é dicir, a adaptación das organizacións administrativas e digamos, a reformulación das relacións entre a administración e o mercado. É dicir, hai unha premisa previa moi necesaria para que a contratación de innovación sexa efectiva. Bueno, primeira parte. Que supón a contratación da innovación? Bueno, se temos en conta que a contratación en xeral, como vos dirían, supón o 19% do Produto Interior Bruto da Unión Europea, esa cantidade implica que se destina parte desa masa económica a innovar, o fomento da innovación é un impacto importantísimo. Cando falamos de innovar, cando falamos de introducir innovación nas administracións ou de introducir a través da compra pública, realmente o que perseguimos non é avanzar tecnolóxicamente por avanzar tecnolóxicamente, senón cambiar o modelo productivo. É dicir, cambiar este modelo productivo pouco sostible que temos por un modelo de desenvolvemento económico sostible e de xeración de emprego de calidade. Unha idea. Tanto dende a Comisión Europea como dende o Parlamento Español a través de diversas normas como en diferentes documentos propúñase tan solo o 3% do importe destinado á compra pública, é dicir, do importe que gastan as administracións públicas que tivese un perfil orientado á innovación, pois se se acadase ese 3% destinaríamos 60.000 millóns de euros ao ano a innovación tecnolóxica. Se o comparamos cos fondos máis importantes, que son os fondos Programa Horizonte 2020 para o quinquenio 2015-2020, vemos que son 70.000 millóns de euros. É dicir, reorientando mínimamente a adquisición de bens e servicios pola administración pública, conseguiremos unha inversión en innovación tecnolóxica equivalente a todo o proceso subvencional que leva a cabo a Unión Europea. É dicir, un mínimo esforzo por parte das administracións públicas tería un rédito enorme. E cal é ese rédito? Pois xa está cuantificado. Se facemos ese pequeno xiro, poderíanse crear no ámbito da Unión Europea casi 4 millóns de postos de emprego, emprego de calidade, emprego estable e un crecemento constante do Produto Interior Bruto. Por lo tanto, a innovación tecnolóxica, a compra pública de innovación tecnolóxica, lexos ou lonxe de ser unha cuestión anecdótica, é unha cuestión clave para o futuro da economía da Unión, de Galicia, de España, etc. Cal é o seu marco xurídico? Bueno, o marco xurídico é certamente complexo. Temos sempre unha parte de normativa dura, o que chaman o hard law, que ten tres fases. A nivel europeo, esencialmente as directivas de contratación. As novas directivas de contratación de 2014 fronte ao que establecían as de 2004 son moito máis precisas por lo que se respecta á compra innovadora. De feito, nos propios considerandos, por exemplo, o 47, establecen un marco xeral sobre o seu valor, a súa importancia, etc., conteñen definición concreta de que é compra pública innovadora no artigo 2.2 e despois conteñen unha serie de indicacións específicas, por exemplo, un novo procedimento de contratación innovadora que é a Asociación para a Innovación, establecen esas condicións especiais de relación entre administracións e mercado, como poden ser as consultas ao mercado, cambian os criterios de adxudicación, cambian tamén algunhas cuestións en materia de execución. Todo isto, evidentemente, agora fago unha reflexión xeral, despois irei punto por punto sinalándoas. No ámbito estatal,
o texto refundido da Lei de Contratos tamén contén algunhas referencias. Evidentemente, o texto anterior ás directivas de 2014 pois é a súa regulación moito máis pobre, quedando reducida esencialmente a unha das modalidades contractuais que pode ser definida como a compra pública precomercial. En Galicia, que mencionada antes pola ponente anterior, temos tamén unha lei, a Lei 14/2013 de racionalización. Se ven, non é esta a norma que o regula materialmente, porque as previsións sobre compra pública innovadora foron introducidas en 2015 a través dunha modificación que levou a cabo a Lei de Garantía de Calidade dos Servizos Públicos e de Boa Administración, pero contamos cun artigo con varias disposicións adicionais que introducen prescripcións nese sentido. Sendo importante toda esta normativa, que sería o dereito puro e duro, o dereito máis tradicional que el seniano, non hai que desbotar que neste ámbito da contratación pública unha maior importancia que as normas en sentido estricto ten o soft law, é dicir, as guías, as instruccións, as directrices. E estas prodúcense tanto a nivel europeo como a nivel nacional, autonómico ou local. A nivel europeo temos unha docena de documentos relevantes. Eu aquí quero sinalar un só, a Guía para Autoridades Públicas sobre Contratación Pública da Innovación, que está feita pola Comisión en 2014. En España, polo profesor Jimeno Feliú e por outros colegas de Dereito Administrativo, levase traballando moito neste tema, de tal xeito que xa vamos na segunda guía para a compra pública de innovación, a Guía 2.0, que elabora o Ministerio de Economía e Competitividade. En Galicia tamén temos unha guía de boas prácticas moi similar á que está en Cataluña. Tamén temos recomendacións. De feito, a nosa comunidade autónoma é punteira no tema da innovación, sobre todo na compra pública de tecnoloxía innovadora no ámbito sanitario. O Sergas ten 2, 3 experiencias, poderíamos decir, a primeiro nivel europeo. E no ámbito local tamén hai moitos concellos que teñen realizado as súas propias guías e incluso, desde un punto de vista administrativo, con un valor máis forte que unha mera guía de recomendación, porque se materializan a través de instruccións de secretarías xerais ou a través de instruccións, é dicir, son de cumprimento necesario e obligatorio á hora de elaborar todos os pregos que fagan o respectivo concello. É dicir, non é potestativo incluir esas condicións ou esas cláusulas, senón necesario en todos os contratos. Bueno, este sería un pouco o marco os que nos temos que cinguir á hora de levar a cabo a explicación. E de que falamos cando falamos de compra pública de innovación, de compra pública innovadora? Esencialmente, do que falamos é da adquisición por parte da administración pública ou ben de produtos, servicios ou procesos que sean completamente novos, que non existan, ou ben que se atopen significativamente mellorados, cun obxectivo concreto, que é resolver desafíos da sociedade. Ese obxectivo concreto é, digamos, transformar técnica e tecnolóxicamente a sociedade. Bueno, esta delimitación conceptual contida na directiva de 2014, a verdade é que é moi vaga. Na proposta de clasificación que vos fago a continuación, poderedes ver como o concepto se concreta, porque hai 4 tipoloxías moi distintas. Entonces, agrupalas a todas baixo unha única definición pois é complicado. Lévanos a esta, digamos, definición ampla e vaga. Cales son, na miña opinión, esas 4 posibilidades? Bueno, podemos distinguir, en primeiro lugar, o que se chamaría compra pública precomercial, a compra pública de produtos innovadores, a compra pública de tecnoloxía innovadora e a compra pública para o fomento da innovación. Son 4 tipoloxías completamente diferentes. Teñen puntos de contacto, hai cousas que son iguais e cousas que son diferentes, pero
se clasificamos un determinado contrato como compra pública precomercial, o seu réxime xurídico ao final vai ser moi diferente de si calificamos ese contrato como compra pública para o fomento da innovación. Por que é moi diferente? Pois porque ou se tramitará por un procedimento especial, ou se tramitará por un procedimento ordinario con determinadas cláusulas de execución, ou poderá ter un obxecto, ou poderá ter outro obxecto. É dicir, esta clasificación non é desas clasificacións bonitas que nos gusta facer aos teóricos do dereito administrativo que logo non teñen ningunha plasmación práctica. Non. Aquí, como primeiro paso, temos que decidir que tipo de compra pública innovadora queremos facer, porque a decisión determina o que despois podemos incluir nos pliegos de contratación administrativa. E ollo, porque a elección entre cada unha destas 4 tipoloxías non é discrecional. As características que definen cada unha delas veñen establecidas polo común denominador de todas as normas que vos citei antes. Para simplificar, preparei estes pequenos cadros explicativos. Primeira tipoloxía, a compra pública precomercial. Cando podemos recurrir a esta tipoloxía de compra pública comercial? Bueno, podemos recurrir a ela cando o noso obxectivo, a nosa finalidade, sea directamente estimular o desenvolvemento de solucións innovadoras. É dicir, tratamos de xenerar tecnoloxías novas para satisfacer necesidades futuras. Esta é a clave. Compra pública precomercial solo cando non existe a tecnoloxía e non existe a necesidade que esa tecnoloxía pode satisfacer. En términos universitarios, isto é o que chamamos investigación básica. É dicir, estamos traballando sin ter en conta todavía, sin saber exactamente para que pode servir esa innovación, esos achados que podamos facer. Tamén nos sirve para fixar a utilidade desta compra pública precomercial o prazo. Que resultados? Cando esperamos ter resultados concretos? Pois a moi longo prazo ou a longo prazo. Cal é o obxecto? Cando temos que fixar a tipoloxía contractual concreta, o obxecto da compra pública precomercial é a compra de servicios de I+D+I. Característica esencial desta compra pública precomercial. Bueno, isto é algo anómalo, é algo completamente fora do que son os estándares normais da contratación pública. Aquí hai unha efectiva compartición dos riscos entre o adxudicatario e o adxudicante. O adxudicatario, o empresario, vaise facer cos dereitos de propiedade intelectual e o adxudicante, a administración pública, o poder adxudicador, poderase reservar como moito uns dereitos de utilización exclusiva ou algún tipo de retribución como un canon. Pero, ademais, o adxudicatario vai a cobrar íntegramente polo traballo desenvolvido. É dicir, a administración, o poder adxudicador, tenlle que pagar todos os custes e beneficios derivados do seu traballo. Dito de outra maneira, os beneficios a corto e medio plazo corresponden ao adxudicatario, non á administración. Vale? Esta é unha característica tamén esencial da compra pública precomercial. E se a queremos facer? E se nos interesa esa compra pública precomercial? Como a temos que facer? Bueno, na normativa nacional, segundo o texto refundido da Lei de Contratos do Sector Público, esta compra pública precomercial está excluída completamente da normativa de contratos. Non se lle aplica o texto refundido da Lei de Contratos. Por lo tanto, todo o que o réxime xurídico deste contrato de compra pública precomercial ten que ser elaborado en pliegos feitos ad hoc. Evidentemente, como todos sabemos, cando se di que está excluída a lei de contratos, o que non está excluída son dos principios xerais da contratación pública, como son publicidade, concurrencia, transparencia, un
especialmente importante nestas materias, que é o principio de confidencialidade, igualdade, non discriminación, etc. Na execución deste contrato, que cláusulas suelen ser habituais? Bueno, para que este contrato funcione ben, ten que quedar perfectamente claro esa compartición dos riscos, esa retribución. Ten que quedar claro que a titularidade dos dereitos de propiedade intelectual vai corresponder ao adxudicatario. Ten que quedar claro que o adxudicante vai a reservar un dereito de uso ou ben a percepción de un canon. Ahora ben, tamén é inconveniente, moi conveniente, establecer unha cláusula con rancia solera no dereito administrativo, que son os dereitos de rescate. Pensemos, cal é a finalidade deste contrato? A finalidade deste contrato é estimular que empresas privadas xeneren solucións tecnolóxicas innovadoras. Con que finalidade? Finalidade, introducilas no mercado. Finalidade, progreso da sociedade. Si esas empresas, unha vez que reciben toda a retribución, non utilizan, é dicir, non poñen a disposición de terceiros, non introducen no mercado as solucións novedosas, non se está cumplindo o obxectivo central da compra pública precomercial. Por tanto, é indispensable e necesario que nas condicións de execución se diga que si esa empresa non explota os resultados tecnolóxicos obtidos con financiación pública, a Administración adquirirá os dereitos de propiedade intelectual, é dicir, rescatará eses dereitos de propiedade intelectual. Non me podo estender aquí na polémicas que se poden surdir en torno a como se fai este rescate, sobre todo se este rescate é indemnizable ou non. Opinión, na miña opinión, non é indemnizable. Por qué? Porque xa foi retribuído completamente pola xeneración do coñecemento, era unha obriga a maiores o poñelo a disposición do público. Por lo tanto, non perde nada de forma injustificada ou antixurídica. Explícome. Se a empresa non quere, non está poñendo a disposición de terceiros e obtendo beneficios pola explotación, é porque ela non quere. Por lo tanto, nós non lle temos que pagar uns beneficios que ela non intentou de ninguna maneira conseguir. Como se desenvolve esta compra pública precomercial? Bueno, a verdade é que é un proceso extremadamente complexo. Por qué? Porque frente ao que son os procesos de contratación normais, aquí hai un proceso de contratación por fases. Vamos indo contratando pouco a pouco. Primeiro vamos chamar a unha serie de empresas para que nos propoñan solucións. Logo, dentro desas empresas que propoñen solucións, as que nos interesen, vamos a pedir que nos fagan prototipos. As que queden dentro delas, vamos a pedir que nos expliquen a viabilidade dos prototipos. E, finalmente, daqueles prototipos que sean viables, vamos a pedirlles que nos demostren con probas comerciais cales se poden introducir no mercado con éxito. Característica, para que isto funcione e para que as empresas poidan participar, é necesario que cada unha destas fases sea retribuída. É dicir, esa retribución da que falábamos antes ao adxudicatario hai que ir pagando por fases. A quen presenta unha solución terá unha retribución, quen é seleccionado para presentar o prototipo terá unha retribución, quen supere a fase de habilidade terá outra e quen faga as probas comerciais terá outra. Atención, isto é solo para desenvolvemento de novas tecnoloxías. En ningún caso implica a adquisición do produto final pola Administración. Significa que se a Administración, despois de xenerar esta tecnoloxía a través do contrato, a ela mesma lle interesa adquirir o produto ou o servicio, vai a ter que iniciar un novo proceso de contratación separado. Eso sí, pois se lemos a lei de contratos, dado que a Administración participou nesa xeneración, vai a poder utilizar o procedimento negociado sin publicidade. Pero non se pode unir esta fase de compra pública precomercial coa adquisición directa do produto resultado da innovación tecnolóxica. É necesario abrir un novo procedimento de contratación. Vale? Bueno.
Outro tipo. A compra pública de produtos innovadores. Isto, digamos que todavía é un futurible. Por que? Porque isto é unha das posibilidades que se contempla na Directiva de 2014, de momento, na miña opinión, non aplicable. É un dos poucos preceptos non aplicables das directivas hasta que non sexa transposto polo Estado español. Pero é interesante que hoxe pola traia aquí porque, sin duda, será obxecto de transposición. Ademais, as normas son bastante estrictas, bastante claras, co cal a transposición será seguramente literal. É interesante porque é un paso intermedio entre a compra pública comercial e a compra de tecnoloxía innovadora. Con esta compra pública de produtos innovadores, que é o que pretendemos? Bueno, pois aquí o que pretendemos é xenerar tecnoloxías novas para satisfacer necesidades concretas, presentes e actuais. Antes era tecnoloxía nova, necesidade todavía non determinada. Aquí, tecnoloxía nova, necesidade determinada. Prazo, fronte ao longo prazo ou medio prazo. O obxecto concreto, pois é a búsqueda de solucións que xa poidan estar disponibles no mercado para satisfacer necesidades das administracións públicas. En esencia, trátase de obter melloras en relacións de produción, de construcción, etc. Como se asignan os riscos e os beneficios? Bueno, pois como vos decía, xa é un procedimento híbrido. Aquí caben as dúas posibilidades. Ou ben a distribución de riscos tradicional na contratación pública, ou ben esa distribución específica de riscos que vimos na compra pública precomercial. De acordo co que se pode, digamos, de algún xeito inferir dos documentos europeos, prefírese, neste caso, tamén a distribución equivalente á da compra pública precomercial. Actualmente, pois eso, está regulado no artículo 31 das directivas como Asociación para a Innovación. Esa Asociación para a Innovación é un procedimento específico que ten unhas reglas particulares. Para que nos entendamos, vai terminar sendo un procedimento de negociación, un procedimento negociado con moitas particularidades. Que diferencia hai sustancial en canto a réxime entre esta Asociación para a Innovación e a compra pública precomercial? Pois hai unha diferencia esencial. A compra pública precomercial, no fondo, decíamos que leva a cabo dous contratos. Un contrato excluído, que é o contrato para a xeneración da tecnoloxía, e un contrato incluído nas directivas, que é a adquisición de produto. Aquí faise todo no mesmo contrato. Baixo a Asociación para a Innovación, xenérase a tecnoloxía e compranse os produtos. Por iso lle vamos a chamar compra pública de produtos innovadores. Aínda que, para comprar o produto innovador, dentro do PAC vai incluída a xeneración da tecnoloxía que permite a innovación. Despois temos a compra pública de tecnoloxía innovadora. Aquí o que nos interesa son melloras a curto prazo para satisfacer necesidades presentes. É dicir, son melloras de procesos existentes, innovacións tecnolóxicas de pouco calado. Que é o que se trata? A administración busca un ben ou busca un servicio que non está no mercado, pero que é facilmente desenvolvible. É dicir, temos no mercado determinados ben ou servicios que a administración querería se fosen mellorados en determinado sentido. Tradicional e típico, que isto é moi habitual, os programas informáticos. Pois a Universidade de Santiago quere un programa informático de xestión de actas, alumnos, etc. Non hai ningún que responda ás súas necesidades, pero con 20-30 adaptacións específicas vai no ter. Ou introducindo unha nova tecnoloxía que se acaba de desenvolver, pode xenerar pois actas automatizadas, avisos a alumnos, etc. Por lo tanto, pedimos que haxa unha necesidade existente a resolver en un curto período de plazo. Asignación de riscos. Aquí xa, como entramos directamente en contratación administrativa pura e dura, será a asignación de riscos típica da contratación administrativa.
Si xa estamos en contratación administrativa tradicional, procedemento. Bueno, pois os procedimentos vai a ser un dos procedimentos ordinarios que están establecidos nos textos refundidos da Lei de Contratos, particularmente, pois ou ben o procedemento con negociación ou o diálogo competitivo. E que tipo de contrato? Bueno, pois calquera dos tipos de contratos da Lei de Contratos, obras, servicios, suministros, etc. Último tipo, a compra pública para o fomento da innovación. Isto sería como a última especie de caixa residual, caixón desastre. Aquí non estaríamos buscando nada en concreto. É dicir, a administración non tería unha pretensión de obter un concreto ben público mellorado ou un concreto servicio público mellorado. Aquí a finalidade é simplemente o estímulo da mellora tecnolóxica de forma permanente. É dicir, a administración, dentro dos bens públicos que están no mercado, vai a escoller aqueles tecnolóxicamente máis avanzados. Que valor ten isto? O valor que ten é que os prestadores de servicios, quen vende a administración, teñan sempre interese en presentarlle as solucións técnicas e tecnolóxicamente máis innovadoras. A administración premia que se lle entregue sempre o último que está a disposición do mercado. Aquí sí que, respecto do réxime contractual, non se distingue en nada da modalidade anterior, é dicir, procedimentos ordinarios, negociado, diálogo competitivo e tipos de contratos, obras, servicios ou suministros. Bueno, e como xa me achego casi ao final, en sprint, vamos a ver como facer isto, como traducir esas 4 modalidades en cuestións concretas. Entonces, primeiro temos unha premisa que sería a xeración de condicións favorables e despois uns breves mínimos apuntes para o deseño de pregos para fomento da innovación na contratación pública. Bueno, premisa, xeracións de condicións favorables. Dada unha certa administración, hai unha serie de cuestións que teñen que cambiar, tanto a cintra como a cestra. Primeiro, as nosas administracións, sobre todo pensemos nas administracións locais ou incluso na autonómica ou incluso na universidade, teñen un problema de demanda, que é o seguinte: compran de pouco en pouco. Comprando de pouco en pouco é difícil facer contratos atractivos para a xeneración de innovación. É fundamental a agregación da demanda. Exemplo, a universidade de algún sitio non moi lonxe daqui, cando quere comprar programas ou cando quere comprar ordenadores, compra de ordenador en ordenador. Esta parte dos problemas que ten sobre o fraccionamento do obxecto de contrato e de outras cousas, ten o problema de que non podemos introducir cláusulas que exixan innovación. Por qué? Porque o proveedor, para non lle podemos pedir que nos dé unha solución innovadora. Concellos, pois se o Concello ten que comprar 4 cuestións, 4 licencias, tampouco está en condicións de ofrecer, digamos, vantaxes competitivas. Que hai que facer? Agregar a demanda. Ben sexa polos diferentes centros directivos que compran nunha administración, ou mellor todavía, agregar diferentes administracións con este obxectivo da compra pública innovadora. Outro problema interno ás administracións públicas, a formación técnica. Como sucedía e como explicaba a ponente anterior, os órganos de contratación son especialistas en contratación, pero non son especialistas en innovación en cada un dos sectores onde hai que contratar. É dicir, cando preparamos os pliegos de contratación ou cando estamos valorando as ofertas, vai ter que haber sempre, necesariamente, un grupo de expertos en tecnoloxía. É dicir, se nós temos que valorar un novo sistema de calefacción para quentar un hospital, pois eso non o pode facer un asesor xurídico ou non o pode facer ni sequera un médico, eso ten que facer un grupo de expertos nesa materia. A formación técnica e innovación tecnolóxica é importante, e sobre todo o asesoramento técnico en materia de innovación tecnolóxica.
De feito, varias guías recomendan a existencia de equipos multidisciplinares de asesoramento nesta materia. Iso sería o que ten que facer a administración cara adentro. E que ten que facer a administración a destra? Bueno, pois ten que facer esencialmente tres cousas. Primeiro, vigilancia tecnolóxica. Isto que significa? Pois que alguén dentro da administración, cando se pretenda licitar un determinado contrato ou un determinado obxecto, ten que estar o tanto o corrente das innovacións que xa están no mercado. É dicir, hai que ver que é o que se move para saber cales son as ofertas máis innovadoras. Complicado. Pero outra posibilidade é a consulta directa ao mercado. É dicir, diálogo técnico. Eu, administración, teño este problema, eu quero solucións, que é o que no mercado se pode ofrecer para resolver o meu problema? É dicir, antes de elaborar eu os pliegos, antes de pensar eu como definir exactamente o que quero, planteo o meu problema e que me vayan contando que posibles solucións hai. E outra cousa moi importante, que é a información previa ao mercado. Nas consultas eu pregunto que é o que están facendo as empresas, que novedades hai, etc. Na información previa ao mercado, ou o que se chama tamén mapas de demanda temprana, aquí a cuestión é, bueno, eu, a administración, no marco dos próximos 5 anos, teño previsto ter novos sistemas de aire acondicionado, de climatización, teño previsto introducir sistemas de reducción enerxética, teño previsto, etc. Por qué? Porque lles estou dicindo aos posibles proveedores as miñas necesidades futuras, de xeito que eles poidan preparar xa as súas ofertas tecnolóxicamente máis avanzadas. Claro, un non pode decidir hoxe sacar unha adxudicación, unha licitación dun determinado produto e que as empresas respondan tecnoloxías innovadoras no prazo que se establece. Pequeno, non? Por lo tanto, iso é fundamental. Diseño de pliegos e fomento da innovación. Habería moitas condicións que incluir, moitas posibilidades a incluir. Básicamente, eu quero me centrar nestas tres. Primeiro, nun cambio de mentalidade fundamental. Nos estamos acostumados, sobre todo os que participamos na redacción de pliegos, a decir, obxecto do contrato, que é o que quero? Quero bombillas para iluminar as rúas de Santiago de Compostela. E as bombillas quero que sean de tal tipo, tal tipo, tal tipo. Non, porque iso é contrario á innovación tecnolóxica. Eu que lle teño que decir? Eu teño que decir, señores, teño que iluminar as rúas de Santiago. Que quero? Quero que se iluminen cunha potencia X. Quero que haxa un aforro enerxético Y. É dicir, a administración tenlle que decir aos futuros contratistas que é o que necesita, que é o que quere. E os contratistas teñenlle que decir á administración as súas propostas como se pode lograr eso. Por lo tanto, aí sí que fomentamos a innovación. Outra cuestión moi importante. En todos os pliegos ten que haber a posibilidade de que se admitan variantes. Claro, se somos moi rígidos, se nos decimos explícitamente que queremos isto e non admitimos alternativas, estamos perdendo as posibilidades de que se nos presenten novas formas de cumplir, de acadar o obxecto do contrato. Por lo tanto, importantísimo, como sabedes, o dereito da Unión non permite que haxa variantes se non están expresamente previstas, expresamente reguladas, sobre que aspectos, etc. Por lo tanto, importante. E criterios de adxudicación. Lóxicamente, temos que ter criterios de adxudicación xenéricos e máis específicos. Eu aquí limítome aos xenéricos. Por exemplo, isto que iría enmarcado directamente na última das modalidades das que vos falei, en todos os contratos, lóxicamente, habería que decir, bueno, neste contrato vaise valorar o contido de I+D que se conteña nel, en que medida? Na medida en que redunde nunha maior calidade da prestación. Isto é o nexo co obxecto do contrato. Outro tipo de cláusula xeral, a reducción dos costes de mantenimento, de reposición, de eliminación, etc. Eso fomenta tamén a innovación tecnolóxica.
Bueno, como xa Alba me advertiu, non me estendo máis, si vos fago unha última apunte. Eu, claro, limiteime solo a 3 para poder cumprir o tema. Nas guías, tanto estatal como as autonómicas, como incluso a do Concello de Valladolid, que está moi ben feita, de feito é un modelo bastante perfeccionado, podedes encontrar ata 35 cláusulas diferentes que se poden empregar. Iso sí, nese Concello o fallo está en que as cláusulas veñen indiferenciadas. Parece que valen todas para todas as tipoloxías de compra pública innovadora, e non. Dependendo de se é compra precomercial, de produto, de tecnoloxía ou de fomento, poderánse incluir unhas ou outras. E con isto, pois, remato. Bueno, moi boas tardes. En primeiro lugar, agradecer a Alba, como sempre, a invitación, unha invitación á colaboración co Departamento de Coa área de Dereito Administrativo da Coruña, sempre moi intensa nos temas especialmente medioambientais, nos temas de servizos sociais e etc. E, bueno, pues unha vez máis agradecerche a invitación para poder participar nestas jornadas. Bueno, o objetivo da miña presentación e co tempo limitado que temos é un pouco facer unha visión xeral sobre a cuestión, sin introducirme especificamente no propio articulado, intentando facer en primeiro termo unha introducción sobre os obxectivos da compra pública verde que se pretende coa introducción de consideracións ambientais nas diferentes fases do procedemento administrativo, facer unha análise corta da evolución desta nova perspectiva, xa non tan nova, quizáis desde os últimos 15 anos, pasando dun estadio embrionario con moitas reticencias a súa implantación a unha situación actual onde realmente a directiva aposta, polo menos no plano xurídico polo momento, por este enfoque estratégico, e en segundo termo facer referencia un pouco ao marco xurídico desde unha perspectiva práctica, sobre todo facendo alusión a aquelas ou as dificultades que entendo que está tendo a compra pública verde para, pouco a pouco, nese trasecto lento pero continuo que está supoñendo a introducción de consideracións ambientais na capacidade de compra das administracións públicas. E, finalmente, facendo un análise xeral sobre a introducción de criterios ou cláusulas ambientais na contratación, sin determe especificamente ninguna delas, nin especificacións técnicas, nin criterios de selección, nin condicións de execución, facer unha valoración xeral sobre os riscos xurídicos que podemos ter neste enfoque estratégico, sobre as posibilidades que ofrece o marco xurídico actual e, finalmente, os límites que tamén existen para enmarcar adecuadamente a utilización destas cláusulas estratégicas. Bueno, a orixe da compra pública estratégica, se facemos unha simplificación dos obxectivos da contratación pública desde os anos 70, que as primeiras directivas, co primeiro paquete de directivas comunitarias en materia de contratación pública, os obxectivos clásicos, que siguen sendo da contratación pública, son, por unha parte, a utilización eficiente dos fondos públicos para conseguir adquisicións, compras con unha boa relación calidade de prezo. En segundo termo, a apertura do mercado público á libre concorrencia, garantizando o cumprimento para eso dos principios de igualdade de trato e de transparencia, e xa máis recentemente, co terceiro paquete de directivas, especialmente co cuarto actualmente vixente, particularmente a Directiva 2014-24, vemos que aparece un novo obxectivo non de natureza estrictamente económica, como o obxectivo da eficiencia, o obxectivo da garantía da libre concorrencia, sino con un enfoque de apoio ás políticas públicas, en relación ao tema que me toca falar a min, a utilización dos contratos como un elemento, como unha ferramenta, como un instrumento de apoio aos obxectivos das políticas ambientais. O obxectivo estratégico non só é un obxectivo complementario que se suma aos obxectivos económicos clásicos, sino que tamén é un elemento que penetra esos obxectivos clásicos, ou por lo menos se marca unha línea de tendencia hacia a redefinición destes obxectivos de natureza económica. Hoxe en día, a eficiencia coa regulación actual admite non só a consideración de elementos de natureza económica, sino que admite e fomenta e incluso obriga en algúns casos
a utilización, a consideración de aspectos sociais e ambientais. Por tanto, a regulamentación actual e as políticas de apoio ao desenvolvemento da compra pública verde marcan esa liña de tendencia que decía hacia unha consideración dunha eficiencia máis integral, unha eficiencia non só económica, sino unha eficiencia das compras tamén no plano social ou ambiental. E tamén podemos decir que se produce unha redefinición de outro objetivo clásico que é o principio ou a garantía desa libre competencia, a liberdade, a libre concorrencia no ámbito do mercado público xa non é un principio absoluto, sino que cabe a posibilidade de introducir cláusulas, criterios ambientais que poden desincentivar ou poden impedir a presentación de determinados licitadores a un procedimento. Se elevamos os estándares sociais e elevamos os estándares ambientais, lóxicamente, aqueles operadores que non respondan a estos estándares poderán quedar fora dese procedimento ou poderán tomar a decisión de non concorrer a él. Por tanto, máis que falar de unha limitación da libre concorrencia, como se tenta falar desde unha perspectiva crítica con relación á compra estratégica, eu creo que estamos a falar dunha delimitación, dunha redefinición do que debemos entender como cales son as reglas do xogo desa libre concorrencia no ámbito público, unha delimitación, unha redefinición social e ecolóxica da libre concorrencia máis que unha restricción da concorrencia. Bueno, en cuanto aos obxectivos da compra pública verde, xa os podemos intuir. O primeiro deles, a utilización eficiente dos recursos naturais. Isto está directamente conectado ca Estrategia Europa 2020, un dos pilares da estrategia é pasar cara a un modelo económico máis eficiente no uso de recursos cada vez máis limitados, e nesta estrategia se identifica expresamente a compra pública verde como un instrumento que é preciso fomentar e que en algúns casos é preciso establecer como obriga para os órganos de contratación. En segundo lugar, o desenvolvemento de prestacións ecolóxicas e innovadoras, é dicir, que a compra pública verde non só persigue obxectivos de apoio a políticas públicas ambientais, sino que pretende xenerar elementos de incentivo para o desenvolvemento de novos produtos, de novas prestacións, servicios ou obras que teñan características ecolóxicas. Por tanto, se intenta fomentar aqueles eidos, como o ámbito dos residuos, como a construción bioclimática, que a Comisión Europea ten identificado como ámbitos no que a economía europea e as empresas europeas poden desenvolverse nun espacio de mellora da súa competitividade. En terceiro lugar, o incentivo de cambio de conductas, no que supoño que xa se terá, se comentaba na anterior intervención, aproveitando ese potencial da compra pública verde, ese 19%, en fin, son datos variables, en torno a ese dato que representa toda a economía, por exemplo, toda a economía alemana, poder utilizar ese potencial de compra para lanzar unha mensaxe ao mercado. Se vostede quere participar neste mercado público, terá que facelo con estas reglas, con estes criterios, cláusulas de naturaleza social e ambiental. Este é o noso estándar social e ambiental no eido público e, por tanto, estamos impulsando a aqueles operadores que queren permanecer e participar nese ámbito económico público a modificar as súas conductas e a desenvolver servizos, obras ou produtos con esas características para seguir contratando cas administracións públicas. E, finalmente, contribuir ao cumprimento do dereito ambiental, social e laboral. Isto, sobre todo, é un obxectivo que se ve especialmente reforzado na nova Directiva 2014-24. Un dos eidos onde vemos novedades que se comentaban tamén na anterior ponencia, a posibilidade de exixir a sustitución dun subcontratista que non cumple a regulamentación ambiental, a posibilidade nova de excluir a oferta económica máis ventaxosa cando se identifica un incumprimento en materia ambiental, ou incluso a posibilidade de excluir un operador económico en calquera fase do procedimento antes da adxudicación, non só nesa fase selectiva, sino en calquera momento do procedimento, e a obriga, a exixencia, non unha mera posibilidade de que as administracións públicas, os órganos de contratación, verifiquen se unha oferta é temeraria ou anormalmente baixa polo incumprimento de algunhas destas regulamentacións. É certo que este obxectivo se atopa ante o problema que tamén se apuntaba, que é a cuestión de verificación do cumprimento das cláusulas e dos criterios ambientais que aparecen
nos pregos, no contrato, e a isto se suma o cumprimento da propia regulamentación ambiental. Se existe unha capacidade limitada nas administracións actuais en progresivo debilitamento nos últimos anos para facer un seguimento da execución dos contratos, pois isto é un problema engadido, non? Se as administracións, os órganos de contratación teñen que facer un seguimento sobre o cumprimento da regulamentación, neste contexto de tal precariedade, pois é un objetivo desexable, pero complicado. Seguramente haberá que articular fórmulas de cooperación coas autoridades ou cos órganos de competencia ambiental. Bueno, en canto á evolución da compra pública verde, o escenario se pode simplificar moito da seguinte forma. A razón de que estemos sentados aquí desde a perspectiva da compra verde é a introducción do artículo 6 no Tratado de Ámsterdam, que introduce o principio de integración ambiental, e iso que leva no ano 99 ao deseño por parte da Comisión Europea da estrategia de integración ambiental na política de mercado interior. Por primeira vez, onde se introduce a exigencia, a necesidade de desenvolver normas de contratación pública que integren a perspectiva estratégica. Que evolución tivo esta política ambiental de mercado interior? Pois hai algúns hitos. A comunicación interpretativa da Comisión Europea de 2001, quizás hoxe en día xa non é unha referencia operativa para comprender como se aplican os criterios ou cláusulas ambientais, pero sí que admite a Comisión Europea por primeira vez a posibilidade de introducir criterios non económicos, particularmente criterios ambientais, nas fases do procedimento, nas diferentes fases dos procedimentos de contratación. É certo que con bastantes reticencias que foron solventadas con outros hitos nesa evolución ata a situación actual. A principal, pois, o papel do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. En 2012 o caso Concordia Bus, ou en 2013 o caso 2002-2003 o caso Windstream, o Tribunal de Xustiza admite por primeira vez cláusulas, criterios de adxudicación referidos a características de carácter ambiental, coa exigencia xa comentada da súa vinculación co obxecto de contrato. Por parte do Tribunal de Xustiza, abres aí a espita para empezar a utilizar de forma con criterios xurídicos ou con guías xurídicas máis ou menos seguras os criterios de carácter, criterios ou cláusulas de carácter ambiental. A Directiva 2004 introduce este enfoque, recolle por primeira vez esa referencia aos criterios ou cláusulas de carácter ambiental, partindo sempre dun enfoque absolutamente voluntario, e actualmente, acompañado da Estrategia de Desenvolvemento Socioeconómico Comunitario, a Estrategia Europa 2020, a Directiva 2014-24, pois realmente supón un cambio moi relevante. Si podemos falar de principios do 2000, principios de século, dunha admisión por parte da Comisión Europea con moitas reticencias, pois actualmente estamos nun momento onde a compra pública verde pasa de ser un elemento residual, dunha posibilidade vista con moita desconfianza, a un instrumento de mercado que é posible ou que é necesario potenciar e incluso exixir. E a Directiva 2014-24 é representación. Solo basta ver os considerandos da Directiva 2014, dos 120 creo considerandos que ten a Directiva, pois máis de 20 se refiren á necesidade de utilización estratégica da compra pública. Por tanto, a evolución se pode resumir nesa frase de unha mera posibilidade vista con moito recelo por parte das institucións comunitarias, por parte da Comisión Europea, nun contexto onde a contratación pública só remitía a consideracións de natureza económica, a unha que é actual nestes máis de 10 anos, onde a compra pública verde é un instrumento que é preciso fomentar, ese enfoque fundamentalmente voluntario, pero tamén exixir. Veremos que se abre ou se empeza a abrir unha brecha para obrigar aos órganos de contratación a realizar compras con características ambientais. E este é o contexto actual, que todo está moi resumido, pero se trata un pouco de sintetizar as grandes ideas. O contexto xurídico actual podémoslo sintetizar nestes dous cadros. Por unha parte, o réxime da contratación pública se basa nun enfoque voluntario, os órganos de contratación teñen unha mera posibilidade de integración, de acordo co seu trasfondo de políticas ambientais, poderán optar ou non pola integración
deste tipo de consideracións e tamén de natureza social. Esta regla xeral, non é obrigatorio a integración deste tipo de cláusulas, e pouco a pouco ese contexto xeral de libre elección do obxecto do contrato, as normas de contratación pública se centran no como comprar, pero en ningún caso, en toda a historia e a evolución do réxime da contratación pública, se estableció que comprar. A libre elección do obxecto do contrato é un principio básico da regulamentación de contratos públicos. Pois actualmente, desde o ano 2009, o dereito ambiental, o dereito enerxético, as normativas sectoriais comunitarias están introducindo pouco a pouco obrigas específicas de compra de produtos, servizos e obras con características ambientais. Están definindo que comprar, están eliminando ou reducindo a liberdade de elección do obxecto de contrato por parte dos órganos de contratación, que é ese principio que encontramos na normativa de contratación pública. Donde se están producindo estes avances? Pois de forma moi pausada, de forma moi prudente, por parte da Comisión Europea en aqueles ámbitos onde se produce unha doble ganancia. É dicir, cando introducimos criterios de naturaleza ambiental, conseguimos dous obxectivos. Por unha parte, apoiar obxectivos de políticas públicas, de políticas ambientais, e, en segundo termo, conseguir unha maior eficiencia económica. É dicir, non só conseguimos o obxectivo pretendido de natureza ambiental, sino que estamos reforzando os obxectivos clásicos da contratación pública. Estamos conseguindo aforros económicos. Donde se produce isto? Veremos agora os exemplos. Simplemente farei referencia, ou para que teñades na presentación a referencia a algunhas normas, sobre todo naqueles produtos, naqueles servizos ou obras referidos ao que introducen características de aforro ou eficiencia enerxética. Vale? Por tanto, as cláusulas ambientais que están sendo introducidas como obrigatorias son aquelas vinculadas con ámbitos de aforro e eficiencia enerxética, onde, bueno, pues, si realizamos compras de produtos que consumen enerxía, lóxicamente estamos conseguindo aforros económicos derivados da reducción do consumo enerxético, pero tamén estamos producindo beneficios ambientais derivados ou vinculados á reducción de emisiones de gases de efecto invernadero. Aí simplemente tedes a referencia as normas sectoriais, estas normas que van aparecendo paseniño pouco a pouco en diferentes normas sectoriais, desde o ano 2009, a adquisición de vehículos tomando en consideración o prezo de compra, como de forma clásica o vamos facendo, pero tamén o consumo e tamén os costes derivados das externalidades ambientais, o coste que para a sociedade representan as emisiones de CO2, de óxidos de nitrógeno dun vehículo durante 20 anos de vida, pois trasladar ese coste, esa externalidade ambiental á valoración económico no marco da adxudicación de contratos. Podedes imaginar que isto non é nada fácil. Se lle dicimos ás persoas que traballan nos órganos de contratación que teñen que facer un informe de adxudicación referido ao prezo de compra dun vehículo, isto é moi fácil, en criterio obxectivo que aplicamos facilmente. Se decimos que ademais ten que tomar en consideración o consumo que produce ese vehículo durante todo o seu ciclo de vida, o diésel que consume durante 25 anos, pois isto, bueno, seguramente se poderá facer unha estimación, pero xa non é tan fácil. Pero se ademais lle decimos que ten que trasladar a termos económicos os custes ambientais, os efectos ambientais que se trasladan á sociedade derivado das emisións producidas durante o seu ciclo de vida, xa me diredes como vamos a facer isto en termos económicos. Pois isto é moi complicado, non? E para iso, as directivas parece que van a ir acompañadas pouco a pouco de fórmulas que permiten facer o complexo sinxelo. Por exemplo, a Directiva 2009-33 utiliza unha metodoloxía para o cálculo do ciclo de vida dos produtos, dando un prezo específico para gramos por kilómetro de CO2, de forma que unha persoa integrada nun órgano de contratación pode realizar un cálculo sin ter coñecementos de avaliación económica, de externalidades ambientais ou sin poder realizar unha evaluación máis profunda do consumo vinculado con ese vehículo ou do impacto na calidade do aire, a través dunha aplicación dunha fórmula sobre a base duns prezos unitarios acordados políticamente, pois se realizan cálculos do costo económico dun produto, de forma que se utilizamos o prezo de compra, un vehículo chino que vale 8.000 euros pode ser a oferta económica máis ventaxosa frente a un vehículo híbrido, pero se utilizamos criterios de natureza ambiental, utilizando precio de compra, consumo e externalidades ambientais,
o coche híbrido seguramente terá un prezo máis competitivo desde unha perspectiva económica a longo prazo. Por tanto, a introducción de criterios ambientais, en certa medida, o que fan é cambiar a lógica da avaliación económica nos contratos, desde unha avaliación económica a corto prazo, onde o precio de compra ten a característica principal, a unha avaliación económica a longo prazo, que nos permite conseguir ese doble objetivo, identificar realmente cal é a oferta económica máis ventasosa para a administración e, a vez, conseguir os objetivos ambientais. Bueno, aí te de referencia tamén de outras directivas e reglamentos que establecen obrigas ou animan aos órganos de contratación a introducir criterios ambientais e por sinalar unha delas temos a Directiva 2012-27, quizáis a máis recente e quizáis a máis relevante, xa que nela se introducen obrigas de contratación, obrigas de compra de produtos con características ambientais, obrigando as administracións centrais á adquisición de produtos que dispoñan de determinadas etiquetas. Por exemplo, as etiquetas de eficiencia enerxética, a etiqueta Energy Star para a compra de produtos ofimáticos ou as etiquetas enerxéticas de neumáticos e outras obrigas vinculadas a servizos e a obras. Bueno, cal pode ser a estimación da situación actual do nivel de aplicación da compra pública verde? Unha estimación a nivel europeo. Estes datos que vedes aí son datos de un estudo que se fixo no ano 2012, unha estimación que fixo a Comisión Europea con relación a 230.000 contratos, máis de 850 autoridades centrais, regionais e locais, e con relación a unha cuantía de máis de 117 billóns de euros que daba unha estimación da situación actual, de que nivel de implantación da compra pública verde temos no escenario europeo. En primeiro lugar, a primeira conclusión é que non se ten cumprido os obxectivos políticos de implantación da compra pública verde. O obxectivo da Unión Europea era que no 2010 o 50% dos contratos introduciran criterios de natureza ambiental. Non se ten alcanzado ese obxectivo, si ben é certo que se conclúe tamén neste informe que se aprecia un avance significativo, constante, é ben certo que non todo rápido que preveía a propia estrategia comunitaria, pero sí que se aprecia unha liña de tendencia hacia a implantación progresiva deste enfoque estratégico. O 26% dos contratos introducen algún criterio de natureza ambiental e podemos ver no segundo elemento que o precio máis baixo sigue sendo o protagonista principal. Isto é innegable, non? Solo o 6% dos contratos avaliados introducen a perspectiva do ciclo de vida dos produtos. Neste enfoque económico a largo plazo, de avaliación non só do prezo de compra, sino de costes de mantemento, de eliminación e costes vinculados coas externalidades ambientais. E as autoridades, os órganos de contratación perciben con carácter xeral dificultades na integración de criterios ambientais. Por iso, en boa medida, o precio máis baixo sigue sendo o elemento seguro, o elemento de referencia na adxudicación dos contratos. Implantación variable, en caso de España, se atopa nunha escala media baixa, en torno, con estimacións bastante amplias, pouco precisas neste informe, de 20-40% dos contratos que introducen algunha referencia ambiental, dependendo das administracións das que estemos falando, e como conclusión que xa apuntábamos antes, ese avance progresivo da compra pública verde. Bueno, cales son os obstáculos principais para que, por unha parte, teñamos dito a toda agora que a regulamentación comunitaria xa chegou ao punto de desembocadura, xa temos unha regulación comunitaria que dá todas as ferramentas para empezar a aplicar a compra pública verde, pero, sin embargo, nos atopamos nun contexto embrionario. Os datos indican que o nivel de aplicación, a porcentaxe de autoridades que aplican este novo enfoque é reducido. Causas ou posibles impedimentos que levan a esta situación de ferramentas jurídicas plenas, aplicación práctica limitada, eu creo que son as seguintes, non? E un pouco a análise que tamén se fai en diferentes niveles. En primeiro lugar, o descoñecemento dos beneficios económicos. É certo que algúns produtos, prestacións de natureza de características ambientais
que, bueno, pues que non contribúen precisamente ao obxectivo de eficiencia económica. Incluso hai algúns mercados, moitos mercados que non están suficientemente maduros para que podamos introducir esta perspectiva. Pero sí temos ámbitos de traballo, despois farei unha mención a información sobre este aspecto, donde se poden conseguir os dous obxectivos, e incluso a introducción de criterios ambientais é unha exigencia, ou debe ser unha exigencia para a utilización eficiente dos fondos públicos, particularmente no eido que comentábamos antes, vinculado co aforro e eficiencia enerxética, adquirir prestacións con esas características. En segundo termo, a falta de claridade xurídica. Esta limitación eu creo que xa non é tanto. Aparece na transparencia de forma clásica, esta transparencia reutilizada, pero cada vez teño máis claro, incluso podemos decir que a espera da transposición da directiva comunitaria, pois as reglas do xogo están ben definidas. As dúbidas que plantexaba a directiva 2004, eu creo que se solventan en boa medida, unha dirección correcta, se ben hai aspectos que ainda quedan abertos e plantexarán dificultades, sobre todo referidos ao cumprimento do dereito ambiental, pero en termos xerais xa temos unha seguridade xurídica suficiente. Xa sabemos como xurídicamente introducir criterios ou cláusulas ambientais nas diferentes fases do procedimento de contratación. Unha problemática é a dispersión normativa. Na integración de criterios ambientais se vai facendo a través non só da regulamentación xeral de contratos públicos, sino a través de normas sectoriais que acabamos de ver, pero na regulación xeral non vemos referencias a esa regulamentación, e incluso desde a perspectiva do dereito ambiental atopamos múltiples normas de residuos de montes que fan referencia á compra pública verde. Quizás habría que solventar esta cuestión. A transposición da directiva podría ser un momento adecuado para introducir quizáis un anexo no que se permita visibilizar esas obrigas vinculadas ao que comprar, a compra ecolóxica, en que tipo de prestacións. Falta de información e formación. Isto é un elemento clave. Si o personal dos órganos de contratación, dos servicios de contratación, non saben como facer, non o van facer. E incluso diría máis, sería bo que non o fixeran. Se non sabemos como facer e por un ánimo voluntarista de poñer en marcha este enfoque empezamos a introducir cláusulas que plantexan problemas xurídicos, eu creo que estamos facendo un escaso favor á introdución de criterios de natureza estratégica. Por que? Porque a introdución de criterios sociais e ambientais implica un cambio cultural na administración pública. Sabemos que os cambios culturais están acompañados de moitas reticencias dentro das administracións públicas. Por iso que se empezamos a aplicar por parte de 3-4 persoas especialmente voluntaristas no ámbito dunha administración moi ampla, empezamos a identificar, se empezan a trasladar a asesoría xurídica conflitos vinculados cos pregos, porque introducimos cláusulas ambientais ou sociais que non están vinculadas co obxecto do contrato, empezaremos a xenerar as reticencias frente aos riscos de recursos ou de conflitos xurídicos e a tendencia creo que é a inhibición. Por iso a formación e a información é un elemento fundamental que debe acompañar todo o proceso adecuadamente planificado de implantación da compra estratégica en calquera administración. Se se aproba unha instrucción, isto non é suficiente. Se se aproba unha guía, iso é necesario, pero non é o punto de chegada. Eso ten que ir acompañado de formación intensa para o personal que intervén na preparación dos contratos e tamén, en segundo termo, dotar de ferramentas informativas, guías sinxelas, guías que teñan unha sólida base xurídica, que den seguridade absoluta de que estamos facendo ben as cousas. Carencias metodolóxicas, creo que este é outro elemento clave, e isto xa apuntábamos anteriormente. Un dos elementos máis importantes para introducir este novo enfoque ambiental, de análise económico a longo prazo sobre a base de introducción de características ambientais, pois require de metodoloxías. Se non temos metodoloxías do cálculo de ciclo de vida dos produtos, se non sabemos como trasladar a termos económicos o impacto dun produto na calidade do aire durante 30 anos, pois ou ben non aplicaremos este criterio, non aplicaremos o criterio da ciclo de vida dos produtos ou aplicaremos mal. Por iso que é fundamental o desenvolvemento de metodoloxías. A Comisión Europea está facendo un traballo nese sentido e está desenvolvendo neste momento unha metodoloxía de cálculo de ciclo de vida dos produtos, e tamén veíamos antes como no eido dos vehículos, no ámbito da construción tamén se están diseñando metodoloxías para facer o que decía antes, facer sinxelo o complexo,
facer sinxelo o cálculo de ciclo de vida dos produtos, particularmente o cálculo económico das externalidades ambientais. En penúltimo lugar, reforzar o intercambio de experiencias. Non temos que ser innovadores. Eu creo que temos que copiar o que outros fixeron antes e fixeron ben. Por iso que establecer mecanismos para a posta en común de experiencias de diferentes administracións públicas que nos permitan ver exemplos, que nos permitan ver pregos, que nos permitan como fixeron outros que o fixeron ben, pois é un elemento tamén moi importante para dar seguridade nesta nova andaina, neste novo camiño, aos que empezan pois, a aplicar este enfoque estratégico da contratación pública. Neste sentido, é importante tamén ter, se a propia administración non desenvolve as súas propias, é certo que xa existen estas ferramentas de coñecemento de experiencias e tamén de acceso á información sobre como aplicar este enfoque estratégico. Temos que saber cales son as seguras. Por exemplo, neste ámbito, a Comisión Europea ten unha páxina que se chama Contratación Pública Verde, se buscades no Google, onde podedes encontrar tres cousas. Por unha parte, temos fichas para, creo que son 21 produtos. Que son estas fichas? Bueno, pues son documentos moi sinxelos, imaginade un documento de 3 páxinas, donde se redactan as cláusulas ambientais que poden ser utilizadas para esa prestación. É dicir, que a Comisión Europea fai un estudo previo, por exemplo, das etiquetas ambientais, detrae os criterios e as características ambientais e as plasma nunha cláusula xurídica que nos dá seguridade de que estamos utilizando unha cláusula adecuada ás exigencias do réxime da contratación pública. As fichas da Comisión Europea ou de outras institucións que creo que son referencia, como o caso de IOBE, que ten tamén un traballo de elaboración de fichas que nos facilita eso, como dicía antes, facer sinxelo complexo a través de fichas que xa nos permiten trasladar esa cláusula desa ficha aos nosos pregos con total seguridade de que estamos aplicando criterios ambientais fiables. E, en último lugar, na página tamén da Comisión Europea, o IDOBE, podes encontrar guías manuais de referencia. A Comisión Europea acaba de aprobar o manual de 2016 de aplicación da compra pública verde, que é un manual moi sinxelo orientado aos operadores dos órganos de contratación, o personal que intervén na preparación dos pregos dos contratos. E o intercambio de experiencias, nesas dúas páxinas tamén podes ver exemplos do que se está facendo en diferentes administracións europeas. Bueno, así como vou de tempo, 5 minutiños, sí. Bueno, pois, para sintetizar un pouco esa parte final de riscos, posibilidades e límites. Riscos, bueno, pois os riscos vinculados co propio cumprimento dos principios de contratación. Se o objetivo da regulamentación de contratos é garantizar igualdade e garantizar a transparencia, a introdución de criterios ambientais plantexa riscos de opacidade e favoritismo, riscos de falta de transparencia e riscos de beneficio, de discriminación a determinados contratistas, na medida que son, en moitos casos, criterios sometidos á apreciación, criterios de natureza discrecional e, por tanto, non son criterios, en moitos casos, de aplicación automática. Por tanto, abren ese espacio para a apreciación que introduce esos riscos para os principios da contratación. Por que se plantexan estes riscos? Porque, en moitas ocasións, polo ánimo de introducir un criterio ambiental, non percibimos que estamos introducindo un criterio non mensurable, que co coñecemento actual non podemos medir, non podemos trasladar a termos económicos. Isto, por exemplo, é o caso Windstrom, do Tribunal de Xustiza do ano 2003, no que hai un criterio de adxudicación que fai referencia en un contrato de suministro enerxético, que fai referencia a un criterio de adxudicación da orixe desa enerxía. Se valoraba especialmente que a enerxía suministrada tivera orixe en fontes renovables. Nese propio procedimento, o órgano de contratación, nos pregos do contrato, recoñece que non ten capacidade para verificar realmente se a enerxía suministrada, facilitada polos licitadores, ten realmente ese orixe. Bueno, o Tribunal de Xustiza di claramente que ese criterio ambiental vulnera o principio de transparencia. Os licitadores non coñecen as reglas do xogo, non poden saber como se vai a realizar unha avaliación dese aspecto. Por tanto, cando non temos ou cando a capacidade de verificar o cumprimento dun criterio ou cláusula ambiental
o lóxico sería absternos de introducir ese criterio. É certo que introduce riscos, pero o dereito ambiental, pola súa banda, ofrece compensación a eses riscos. Se os operadores, se o personal dos servizos de contratación non coñecen os mercados, non coñecen os produtos con características ambientais, pois isto plantexa unha dificultade. Que características ambientais ten que ter a miña prestación? Bueno, pois o dereito ambiental responde a esta cuestión. As etiquetas ambientais definen precisamente as características ambientais dos produtos. Por eso, as etiquetas ambientais nos dan esa seguridade xurídica que plantexa este enfoque ambiental. Facendo referencia nos pregos contractuais ás etiquetas ambientais, pois xa estamos definindo de forma sinxela cales son as características ambientais dese produto. Se non sabemos cales son os requisitos de solvencia técnica que ten que cumprir un contratista para executar un contrato que produce residuos, porque, insisto, o persoal non ten coñecemento sobre xestión de residuos, pois o que podemos acudir é o instrumento do dereito ambiental que responde a esa cuestión, os sistemas de xestión ambiental, os certificados de xestión ambiental das empresas ou organizacións. Aí, as empresas que teñen certificados vinculados, certificados de xestión ambiental, esos certificados acreditan a súa capacidade de xestión ambiental. Por tanto, criterios ambientais introducen riscos de opacidade ou favoritismo e, por outra banda, o dereito ambiental está facilitando instrumentos que resolven en boa medida estes riscos. As etiquetas identifican as características ambientais dos servizos e os sistemas de xestión ambiental identifican que empresas teñen solvencia técnico-ambiental. Posibilidades. Bueno, xa se ten falado un pouco desta cuestión, non ten carácter obrigatorio. Bueno, sinalar o segundo punto por ir acortando a miña presentación. A regulamentación actual, despois de algunhas dúbidas, a Directiva 2014-24, deixa en evidencia, ou ratifica de forma definitiva a posibilidade de introducir criterios ou cláusulas ambientales que se refiran ao proceso productivo, ao proceso de comercialización ou ao proceso de servizos. É dicir, que se van a poder introducir criterios non só referidos ás propias características materiais do produto, por exemplo, que esta mesa non teña sustancias tóxicas, isto, bueno, unha característica física do propio produto. Estes son os criterios normais que non plantexan problemas ata agora. Pero durante os últimos anos se villa discutindo se podían introducir criterios que non foran visibles, que non caracterizaran físicamente o produto, sino que se remitiran exclusivamente ao proceso productivo. Por exemplo, a enerxía derivada de fontes renovables é igual que a enerxía convencional, pero se caracteriza polo seu proceso productivo. Ou unha laranxa de agricultura ecolóxica é igual que unha laranxa, bueno, en termos xerais, non, de unha laranxa convencional, pero que caracteriza ese proceso productivo. Ou un produto de comercio xusto, igual un café de comercio xusto que un convencional, pero que caracteriza un elemento non visible, que é o proceso de comercialización, con criterios de xustiza. A directiva recoñece esa posibilidade de forma expresa e tamén podemos introducir, por tanto, hoxe en día, características ambientais sociais que non teñan ese carácter visible e que se refiran a procesos de producción, de servizos ou de comercialización. Bueno, eu creo que, non sei, se a mellor me estou estendo demasiado, se queredes podemos acabar con esta presentación un pouco para concluir cales son as conclusións ás que podemos chegar en atención á nova directiva. Non temos tempo de entrar no análise particular da directiva, pero sí chegar a algunhas conclusións. Cales son as conclusións que surden da lectura do texto da directiva 2014-24? Pois, en primer lugar, unha vontade política decidida de fomento da contratación pública estratégica, o que decíamos antes, a ratificación definitiva de que isto é un instrumento que ten un protagonismo, ou que debe ter un protagonismo principal no modelo socioeconómico, no modelo de xestión eficiente de recursos naturais. De feito, un dos pilares da directiva, ademais da simplificación e flexibilización do procedementos, expresamente a proposta directiva da Comisión Europea facía referencia á contratación pública estratégica. Se reafirma o obxectivo do doble enfoque, é dicir, a partir dos próximos anos vamos a seguir vendo unha regulación de contratos con un enfoque voluntario, que non vai a obrigar
os órganos de contratación a implantación deste enfoque estratégico e pouco a pouco, despois de estudos sobre a diferente madurez dos mercados con características ambientais, se van ir introducindo, como se ven facendo desde o ano 2009, directivas sectoriais que introduzan esa limitación á liberdade de elección do obxecto de contrato, que digan que comprar, que obriguen as administracións públicas a adquirir determinados produtos con características ambientais. Máis seguridade xurídica e simplificación. Creo que había dúbidas sobre, por exemplo, a utilización de etiquetas, a utilización de sistemas de xestión. Hoxe en día non só se clarifica, sino que se impulsa o mercado, se quere participar nunha compra pública verde, se anima a implantación de etiquetas e sistemas de xestión, se restringe moita a posibilidade de verificar a solvencia técnico-ambiental se non se dispón dun certificado, por exemplo. Se fai unha orientación moito máis importante á calidade, temos tempo de profundizar, pero, por exemplo, se prevé a opción de que a valoración das ofertas remita exclusivamente a criterios de natureza cualitativa, que se marque un prezo fixo e que a valoración das ofertas remita só a elementos de natureza cualitativa. E, finalmente, o que xa temos comentado na parte inicial, ese fomento, unha das características da nova directiva, fomento da utilización dos contratos públicos como un elemento de apoio a esa pata débil clásica do dereito ambiental, que é a falta de aplicación do dereito ambiental, utilizar os contratos públicos para incentivar o cumprimento do dereito ambiental, excluindo os operadores económicos que non acreditan ese nivel de aplicación. Bueno, nada máis, sinto un pouco esta parte final un pouco máis apurada. Se tedes así alguna pregunta máis específica, estaré encantado de que comentemos. Bueno.